Pois nada, moi boas a todos, cantineiros, aquí estamos, o prometido é débeda. Bueno, como podedes comprobar, xa vos dixemos que tiñamos algo preparado con Diego, e nada, pois moitas gracias por estar aquí con nós, Diego, e benvido nun sitio distinto, queríamos facer algo especial contigo, agradecémosche que estés hoxe aquí con nós. Nada, moitas grazas a vos pola invitación, é un placer compartir este bar de cantina con vos. Pois moitas gracias. Antes de empezar a charlar contigo, tamén lle quero dar as gracias a Chichi, que é o dono ou o encargado deste estudio, Estudios Mafia, como podedes ver, aquí en Partovia, no Carballiño, e agradecerlle dende aquí que nos permita poder facer esto, é todo un placer. Así que nada, comezamos, e eu quería comezar pois co inmediato, o partido deste fin de semana, empate a 2, xa todos sabemos como foi, pero eu quero me remontar un pouquiño atrás e preguntarche por cando te enteraches xa definitivamente que tiñas que xogar, xa comentaches que Alex abriuche esta posibilidade, pero realmente cando chegou o momento de tramitar a ficha, de dar ok pa adiante, como se prepara Diego Rivas mentalmente para ese momento? Bueno, digamos que Alex coméntame a posibilidade o venres xusto anterior de xogar contra Ponferradina. Bueno, transmíteme que aí a federación sí que parece ser que iba a aceptar esa, bueno, esa tramitación da licencia. E, bueno, evidentemente, estando tan preto do partido a Ponferradina non se falou máis do tema, decidimos centrarnos no que tiñamos por diante de forma máis inmediata. Pero bueno, eu xa evidentemente pois sabía que ao acabar o partido a Ponferradina tiñamos que poñernos a preparar o partido Deportivo e que se non había novidade pois nos días seguintes ao partido a Ponferradina, pois que bueno, que o máis seguro sería que eu tivera que participar. E bueno, esos días servíronme un pouco para irme mentalizando, para ver os pros, para ver as contras, bueno, para ao final darme de conta de que era unha situación límite, que era unha situación extraordinaria na que había que dar un paso adiante porque senón pois habría que expoñer a un rapaz a unha situación que evidentemente sería moito máis incómoda que no meu caso. Eso foi un pouquiño o aconteceder. O que pasou, non? Mm. Sí, es que es alucinante, ¿no? Ahora que venimos de jugar contra el Depor, ¿no? Un escritor muy famoso, Nacho Carretero, siempre dice que el Depor es ese equipo al que le pasan cosas. Y yo creo que este año Club Deportivo Arenteiro dijo algo así como sujétame el cubata, ¿no? Que vamos a darle una vuelta, ¿no? Entonces, en este sentido, yo quiero decir, tú a nivel físico es evidente que te has seguido cuidando, te has seguido tal, pero tú durante el año, como en tus tareas como entrenador, también participas de los entrenos, te mantienes más o menos en forma, en un sentido estricto de portero, o simplemente físicamente te cuidabas y ya está. Sí, para nada. O sea, una cosa es entrenar de portero y otra cosa muy diferente es ser entrenador de porteros. Las funciones que tienes, dónde tienes que tener el foco, dónde tienes que pues tener tu concentración, son aspectos completamente diferentes y los requerimientos físicos que requieren son completamente diferentes. Pues, por ejemplo, si estamos trabajando algún aspecto de fuerza, yo tengo que estar atento a cómo ejecuta ese portero o en qué quiero focalizarme yo en esa tarea, no en estar ejecutando esa tarea, ¿vale? Entonces, evidentemente cambia bastante. Sí que es cierto que, como dices tú, pues estaba activo y ya simplemente el hecho de entrenar, pues ya, pues por ejemplo, los golpeos es algo que, bueno, que tienes porque acumulas muchos golpeos y es algo en lo que ahí no deberías de notar gran diferencia. Pues en alguna tarea más lúdica, pues algún rondo sí que pues para completar alguna vez alguna situación pues sí que me involucro con el equipo, pero es cierto que el foco cambia completamente, las funciones son completamente diferentes y el día a día tiene poco que ver con el que tiene cuando eres jugador. Uh -huh. E bueno, eu tamén me quería centrar un pouquiño no tema do foco mediático, todo o que se creou, esa coctelera de sensacións, sentimentos e demais, non? Pola túa parte. Entonces, nalgunha entrevista como na SER, comentabas que claro, que estaba o titular de que o adestrador de porteiros iba o que ser o porteiro o domingo en Riazor, e que era un titular moi enganoso. Todos entendemos que é unha especie de clickbait moi interesante para a prensa, pero ti xa advertías de que non era nada así como avisando tanto a prensa como o rival neste caso seguramente. Entonces, bueno, como te sentiches cando vías todos eses titulares? Era unha forma de reivindicarte xa dende antes do partido? Non, a verdade é que non. Honestamente era unha forma de que a mí non me gustaría ou non me gustaba que se tomara o tema como algo casi ata de mofa, non? Uh -huh. Non me gustaba que se tratara ese tema desde ese punto de vista. E moitas veces, bueno, eu xa estaba vendo certas tendencias en certas noticias e dábame a sensación de que era un pouco, bueno, este equipiño de aquí dun pobo pequeniño de Galicia que non sabemos ni onde está, pois non teñen recursos, e pobriños que teñen que poñer un adestrador de porteiros. E nada máis cerca da realidade. Eu trataba de darlle un pouco de contexto a eso, que evidentemente se ti te quedas no titular, pois parece evidentemente isto que acabo de decir. Se ti rascas un pouco máis no titular e deixas que che expliquen o contexto de como aconteceron esas semanas, a búsqueda dos porteiros, as dificultades que houbo, porque era unha situación moi, moi, moi difícil, pois, bueno, era un pouco o que eu quería poñer ao labor, no? Que o clube fixo todo o posible no que estaba na súa man, que todos tratamos de involucrarnos nunha solución diferente, e que evidentemente pois a miña solución tampouco era pois eso, poñer un home con todos os respetos de 50 anos a xogar un partido de fútbol profesional. Eu teño pois experiencia reciente como porteiro, como profesional, pois houbo este cambio de rol durante este verano, pero evidentemente non é o mesmo que como che decía, pois alguén que leva moito tempo sen xogar a fútbol ou que non este nun estado físico como evidentemente eu non estaba no meu mellor estado físico, pero sí que para disputar un partido pois penso que era o suficiente. Claro, que para ese lector de prensa, de radio, etcétera, etcétera, como que daba a sensación de que o que iba a xogar era alguén que levaba ao mellor 15 anos sen xogar ao fútbol e como a quen, pois, coitadiños eles que van ir alí a facer como ven o que poden, non? Por así decirlo, non? Sí, esa era un pouco a sensación que me estaba a mí dando, que estaba a tornar esa noticia e, bueno, pois decidín de feito entrar neses dous medios que sabía que tiña unha repercusión moi grande, moi grande, tamén sabendo que para o clube era importante que, bueno, pois que non supoño que non todos os días o Arenteiro está na boca de todos de toda España, como está sendo estos días. E bueno, entendo que aclarar a situación, explicar un pouco cal era o noso contexto, pois serviría para que puxeran en valor tamén que isto non era, non queríamos ser o faime rir de ninguén, ni moito menos. Somos un equipo moi serio, humilde, evidentemente, pero que fai as cousas moi ben, que fai as cousas o mellor que pode, de forma moi seria. Ese foi un pouquiño a miña función con esa entrevista que ti dis. Sí, sí. Sí, totalmente. O sea, la sensación es un poco, ¿no?, que el titular quería ser como cuando es Copa del Rey, un equipo de tercera ref, el panadero del pueblo, jiji. Es, oye, mira, Eso es, eso entra a Transfermarkt si quieres antes de la entrevista y me cuentas, ¿no?, lo que ha vivido Diego Rivas en el fútbol. No, y de hecho hasta a mí, bueno, puedo entender que, joder, pues ese equipo de tercera ref que le toca un gigante y esa expectación que se monta y esos vídeos cuando sale Bueno, yo todo eso puedo entender, pero bueno, también es eso, no todo es el máximo nivel, hay gente que es profesional de esto, que se involucra mucho en esto, que le echa muchas horas a esto y no tenemos la atención mediática, porque es normal, es evidente, pero eso a veces la línea entre eso y ser un poquito despectivo es muy, muy fina. Y bueno, pues yo quería un poco pues, poner en valor las cosas que se están haciendo aquí, aunque no tengamos tantos focos como en otros sitios. De hecho, creo que lo dije en la SER. Me gustaría que la noticia fuera la temporada increíble que está haciendo el equipo y evidentemente, bueno, esto es, evidentemente es un historión, ¿no? Como estamos diciendo, la verdad que es algo que no se da todos los días y que al final, bueno, pues como ha sido todo, ha sido una auténtica pasada y entiendo que tenga esa repercusión, pero bueno, si ha servido para poner el Arenteiro en el mapa o en boca de mucha gente y que esto ponga sobre todo el trabajo de los que están haciendo los chicos en valor, pues bienvenido sea. Totalmente, totalmente. Pois mira, eu queríache, bueno, xa preguntar polo que é o partido en sí, non? Cando saltas ao verde, ves ese ambiente, Diego Rivas non se achanta en ningún momento, me parece a min, acabas o partido, nas redes sociais a posteriori Javi Rey comenta que tú fuches o home do partido, paraches dous balóns moi importantes, sobre todo me parece moi importante ese de Barbero, o casi xusto despois de meter ou de encaixar ese 1-0. Entonces eu sinceramente vin un Diego Rivas excelso, teño que dicilo. Entonces, quero que me comentes un pouco as túas sensacións no mesmo partido e tal o partido. E preguntarche tamén se non crees que ao mellor esa retirada foi moi anticipada. <laughs> Bueno, a ver, imos por partes. Foi un partido, se temos que falar de sensacións e de emocións, pois foi unha coctelera, non? Evidentemente había esos nervios, esas mariposas no estómago antes de comenzar o partido. Pois bueno, saes sobre todo esos momentos previos ao partido sempre son estás desexando que xa que Que o eso, o quecemento, sí, as charlas, estás aí con esa inquietude de queres que xa que chegue o momento, porque sabes que cando todo comeza xa é diferente, xa tes o foco moi ben marcado. Entón, bueno, pasas por esos momentos de inquedanza, de nerviosismo, tratas de estar o máis focalizado posible, pero é certo que, bueno, por sorte no partido tiven que intervir bastante cedo, as tres, catro primeiras accións que tiven pois foron boas, entón eso serviume para sentarme no encontro, para transmitir un pouco esa tranquilidade que eu era o que sobre todo quería transmitir aos rapaces e bueno, acabei disfrutando moito, que era o maior obxectivo era ese, saber que era un partido especial, Sí. E poder disfrutalo como disfrutei, pois a verdade que algo do que estou moi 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 contento. A segunda parte, a última parte xa me olvidei. Sí, o tema de que se non crees Ah. que a retirada foi moi anticipada. <laughs> Bueno. Extrapolando os motivos personais que tuveras pa tomala, Sí. pero en canto deportivo. No, bueno, pois seguramente. A ver, eu, de feito, a miña primeira intención era continuar xogando, pero bueno, ao final hai motivos, como ben des ti, persoais, deportivos, que che empuxan un pouco a tamén outras motivacións que che empuxan tamén a tomar ese tipo de decisións. Sinceiramente, eu pois non atopei ningún proxecto no que a min personal e profesionalmente me encaixara mellor ca este. Uh -huh. Polo tanto, por aí veu a miña decisión. Xa viña barrenando un pouco ese cambio de rol, de perspectiva, e bueno, saliu esta oportunidade e decidín collela porque bueno, non son de esos de estar moito tempo no duelo, lamentándome, prefiro estar activo, prefiro equivocarme por facer de máis e non por facer de menos. Por facer de menos. Uh -huh. E foi un pouco así. Quizáis se eu esperase ata o último momento do mercado, podería salir algo que me interesara, pode ser, pero eu non me quería ver outra vez nesa situación de estar 2 ou 3 meses esperando na miña casa. Sí, de inquedanza, de nervos, sí, sí. Para seguramente non ser un proxecto que a min bueno, me motivase como me motivou este do Arenteiro, este cambio de rol, este cambio de función que a verdade é que é algo que me gusta moito, que estou a disfrutar moito, que estou aprendendo moitísimo, que a verdade é que pois para min este primeiro ano que sempre é difícil, pois eso, deixar unha carreira deportiva, pois estará marcado o Arenteiro sempre porque evidentemente que aposten por min sen ter experiencia como adestrador antes, que Javi, o míster, todo o clube me transmita esa confianza, a verdade é que para min está sendo un ano espectacular e que estou moi moi contento de tomar a decisión de vir ao Arenteiro. Moi ben. Uh -huh. Bueno, ya por focalizar el momento. Córner, minuto 92 y pico, 93, las cámaras enfocan a Diego, Diego pidiendo calma, literalmente. De repente la cámara se vuelve hacia Javi y escuchamos, yo creo que habrá que hacer camisetas o cuando se escriban libros sobre esto, ¿no? Sube, igual hostia. Diego sube al córner. Cuéntanos, ¿cómo lo ves tú en primera persona? Porque molaría, ¿no? Como en las pelis, tener una camarita, ¿no? en tu cabeza y poder haber visto todo aquello, porque tuvo que ser. Sí, a ver, no es algo que evidentemente que uno esté habituado a subir un córner. Bueno, de hecho os decía antes fuera de cámaras, creo que no recuerdo haber subido alguna vez, seguramente me haya tenido que pasar, pero no lo recuerdo. Y bueno, en ese momento es cierto que yo pedía un poco de calma, porque también te pones un poco en la piel del contexto en el que estás, lo que está jugando el otro equipo, pero cuando lo piensas bien, pues eso, sube, hostia, porque tienes que subir, porque evidentemente es el último minuto, nos estamos jugando mucho nosotros, Claro. y así fue. Y el míster manda, y el míster convence, y el míster pues tiene razón. Y allí fuimos. Y bueno, pues el azar quiso que la pelota cayera un poco por allí. Por suerte no me cayó muy bien y lo mejor que pudo hacer es dejarla por allí muerta para que la recogiera. Romay, porque él sí que sabe lo que tiene que hacer en esa situación. <laughs> Y por otra parte, pues muy contento por él, porque sé que es deportivista, porque sé que evidentemente pues meter un gol en Riazor, pues para él también va a ser algo que recuerde toda la vida y bueno, pues fue un poco esa situación, pues fue así un poco como la viví. Qué guai, qué guai. E bueno, falamos desa situación, dese córner, acaba o partido, consigue o Arenteiro o empate, o 2-2, aí vívense imaxes para a historia, penso eu. Imaxe de Javi Moreno acercándose a ti, dándoche a noraboa, un abrazo sentido, o resto de compañeiros, chega Javi Rey, fundídesvos nun abrazo, me parece que é super emotivo. Que vos dixechen nese momento? Que sensacións tuveches e que sentimentos afloraron en Diego Rivas? Pois de agradecemento. Foi, como ti dis, momentos moi moi emotivos. Ao final son esto, o mellor de todo esto é as persoas cos que te cruzas no camiño. No camiño, sí. E nós temos a inmensa sorte de ser un grupo humano espectacular. Uh -huh. E que nas dificultades que nos imos atopando no camiño, con lesións, con viaxes moi difíciles, con, bueno, pois, situacións de que o adestrador de porteros ten que participar, <laughs> bueno, cosas que nunca pasaran, non, pero que, bueno, que son dificultades que imagino que moitos equipos tamén as pasan, pero nós temos unha forma de afrontalas cunha enteireza e cun compañerismo e con unha pois eso, conexión brutal. E ao final, pois, ese é o mérito do Arenteiro, non? Penso que coa humildade que ten este clube, cos medios que teñen en relación cos outros xigantes da categoría, pois estar competindo tamén, gracias ao enorme grupo humano que temos. E como dis ti, esos momentos pois con eles son moi emotivos, son moi especiais, sobre todo con Javi, que foi o que, bueno, pois o que máis creu en min, máis que eu, sinceramente, o que dende o primeiro momento me delegou funcións que nin eu sabía que as podía facer da forma que son capaz de facelas agora. E bueno, estou, xa te digo, pois tremendamente agradecido todos os compañeiros, a verdad que bueno, como che digo, é momentos moi especiais e logo tamén pois o recoñecemento da xente, non? Que eso xa me chegara antes do partido, evidentemente eu o partido xogaba con ventaxa, vale? Porque sí, evidentemente todo o mundo empatiza coa túa situación, todo o mundo entende bueno, a situación á que te estás expoñendo e todo o mundo vai ter esa especie de condescendencia contigo porque, bueno, saben un pouco o que está a acontecer, pero claro. pero todo ese cariño que recibín é algo que me quedará para sempre e bueno, foi un día moi especial. Moi especial. Uh -huh. Non sei se tes algo máis para Diego Gonzalo. No, yo creo que vamos a ir cerrando, ¿no? Sí. Para no robarte, ya que te hemos secuestrado aquí esta mañana de festivo. Encantado secuestro. Entonces, lo dicho, que muchísimas gracias no solamente por este ratito, sino por la temporada que nos estáis brindando todos y tú de forma protagónica, ¿no? En el papel que ocupas. Y lo dicho, que yo creo que para los libros de historia del fútbol gallego, de este pueblo, siempre estará aquí este partido, el día grande, un día enorme, y que tu nombre estará ahí marcado a fuego y que, joder, reconocértelo aquí porque, como dicen, ¿no? Los reconocimientos en directo. Pois muchas Sí. E eu, simplemente xa por finalizar, eu personalmente, e penso que falo en nome de toda a afección de Club Deportivo Arenteiro, queremos che agradecer o que fixeches, non é doado facer o que fixeches, me parece un acto espectacular, e simplemente pois, darche as gracias en nome de todas esos seareiros que siguen a Club Deportivo Arenteiro día a día e que penso que vas a pasar despois de todo esto, se xa non ibas pasar a historia de Club Deportivo Arenteiro, penso que con esto todavía máis. Entonces, dende aquí, dende o bar da cantina, moitísimas gracias, porque a verdade é que ten un mérito enorme o que fai este equipo e penso que, como ti ben dis, plasmáchelo outro día con ese acto de superación que me pareceu increíble. Así que moitas gracias, Diego. Pois moitas gracias polas vosas verbas, pola invitación, por este ratiño emotivo que acabamos de pasar. Nada, espero vos a todos nos Piñedo o domingo, que temos un partidazo por diante e ogallá poidamos pois conseguir esos tres puntos. Eso es. Pois claro que Vale. sí. Pois nada, moitas gracias a todos.